O Centro Cultural Marcos Valcárcel acolleu a presentación da 19ª edición do Festival Pórtico do Paraíso, que se celebrará entre o 8 e o 17 de maio. O festival vais a abrir na igrexa das Caldas, con este cuarteto vocal, Vandalia, que tedes aí, un dos máis prestixiosos cuartetos vocais que temos no Estado español, e van facer un programa de renacemento, xa digo, no que vai ser o concerto número 100 do festival. Son 4 concertos, actividades formativas, tamén o feito de que non só estea na cidade de Ourense, senón tamén en Oseira, en Vilamarín. Creo que é importante dentro da provincia de Ourense que non só pasen as cousas en Ourense. O programa, que inclúe 2 concertos na cidade de Ourense e outros 2 na provincia, concretamente nos concellos de Vilamarín e Cea, xunto cunha nova achega formativa arredor do piano. Esa capacidade de poñer en valor diferentes lugares do noso territorio e, ademais, como sempre digo, pois na institución creemos firmemente na capacidade que ten a actividade cultural como elemento de dinamización económica dos territorios. Por eso creemos e apostamos por programar cultura, porque creemos que programar cultura permite tamén dar dinamismo económico e social aos territorios nos que hai actividade cultural. Xunto aos concertos, Pórtico do Paraíso desenvolverá tamén 2 actividades paralelas que afondan na súa vocación divulgativa e formativa.